Non menos privilexio ter agora a honra de presentar nada menos que a Pedro Feijóo, non? Si hasta ahora personaxes de novela, como pode ser o xuíz, como pode ser o forense, como pode ser o policía, pois estuveron falando con vida propia, non a través das plumas privilexiadas e moitas veces clarividentes de autores como pode ser Pedro Feijóo. Pois ora imos ter a ese outro, a veces, personaxe tamén, que é o escritor, non? Detrás de todas as historias ten que haber alguén que as conte, non? E en Galicia temos a sorte de contar con autores da talla, do recoñecemento e do futuro e do presente que significa Pedro Feijóo, porque é unha persona nova, pero ao mesmo tempo cunha trayectoria moi importante e moi recoñecida. Así que non perdamos un minuto máis, non? Que suba Pedro Feijóo e que nos fale directamente. Deixalo aí xa, non? Xa marchamos e xa está. Bueno, moi boa tarde a todos, todas. E moitísimas grazas. A verdade é que para mí é unha alegría estar hoxe aquí e gustaríame empezar, sobre todo, pois, sendo moi agradecido, dar as grazas aos meus compañeiros de charla e, sobre todo, pois, a Miguel, a Aurora e moi especialmente a Vicente, que ademais de ser pois os responsables de que nos os catro esteamos hoxe aquí, Vicente foi a persoa que contactou comigo para propoñerme que eu tamén participase neste encontro, este encontro en negro. E a mí gustaríame comezar comentándoos como foi esa chamada. A verdade é que non sei por onde anda Vicente aquí, non o vexo ben, pero bueno, que saibades Vicente, que o pasei fatal, pasei no fatal nesa chamada. Recordo perfectamente. Chámame e dime, mira, que nos gustaría que tamén viñeses a participar nestes encontros, porque estamos organizando os terceiros encontros de novela negra en Verín, pero este ano queremos darlle unha volta de torca e imos facer unha cousa diferente. Entón, o que queremos é que veñades as persoas reais que hai detrás dos personaxes que poblan as novelas negras, non? E dixen, hostia, parece unha idea estupenda. E quen máis vai estar? E entón explícame, dime, pois mira, para o marco policial, para a figura do policía, temos a don Enrique León. O comisario León é un señor que, entre moitísimos outros méritos, pois unha tarde tonta de repente sae da casa e decide deter a Sito Miñanco. Así, un día tonto calquera, verdad, Enrique? Para a figura do forense, pois temos a don Fernando Serrulla. Se algún de vos me coñece ou leo algunha cousa miña por aí atrás, xa sabedes que eu son unha persoa moi romántica, moi sentida para isto, pero sinceramente, Fernando, espero que nunca teñas o meu corazón nas tuas mans. Para a figura do xuiz, para toda a parte da magistratura, temos a Toño Taín, un dos xuíces máis grandes que temos en España e do que non vou dicir absolutamente nada máis se non hai un abogado diante, porque ademais vos rides, pero hoxe na comida descubrimos que Taín pode matar discretamente, incluso con auga. Entón dicíame, bueno, e iso que temos? E eu pensaba, bueno, teñen o comisario, teñen o forense, teñen o xuiz, unha de dúas, ou lles falta o morto, que saibades que eu dixen na miña casa que ia estar con vos, se non volvo foron eles, ou peor aínda, faltalles o asesino. Cacharonme, pensei, pero no es verdad, no. Luego de que atendime que no. Yo no he sido, señor juez, se lo juro, esa sociedad que no hay trabajo ni un duro.
Logo me explicou que non, que como dicía agora Miguel, eu veño aquí en calidade de escritor. E hoxe pola mañá pensaba que despois de escoitar falar a Enrique, a Fernando, a Toño, lembrei-me dunha cousa que nos contaba Miguel onte cando viñamos no coche desde o aeroporto. Lembras cando comentabas aquel caso cando Picasso saiu de visitar por primeira vez as covas de Altamira? As covas de Altamira xa sabedes que onde están os bisontes, en realidade é a primeira representación artística de nós como todo. Cando saiu da cova, recordaba onte Miguel, lle preguntaron don Pablo que lle parece isto. Picasso respondeu: despois desto todo é decadencia. Despois da intervención de Toño, o que queda é a decadencia. A min sabe un pouco mal, é un traballo un pouco ingrato este que me toca, porque claro, o que estivemos escoitando onte e hoxe, na que Daín tamén ten esa faceta como escritor, todo o voso traballo, e eu vos lo comentaba estes días, é a verdade, é a realidade, esa realidade que é colosal, implacable, ás veces insoportable, dura, ás veces fermosa, pero sobre todo inmensa. E o meu traballo é a ficción. Eu son o empaquetador dese regalo colosal que é a realidade e que tamén describía agora Toño. Son encargado de meter todo eso nunha caixa tan pequeniña como un libro, como un guión cinematográfico, ou ás veces como a crónica xornalística. Así que, claro, con que cara me planteo ante vos agora? O de titular a miña charla A forma do lume facía alusión a eso, a como se lle dá forma a esa magnitude nun espacio tan reducido. E xa apuntaches ti, Toño, algo nesa liña agora, pero eu creo que o máis honesto pola miña parte sería máis que dicir como fago, por que o fago, non? Bueno, supoño que o meu primeiro motor narrativo, eu non son inocente, hai unha intención no meu traballo, pero no meu caso complícase un pouco máis, porque a min pareceme moi sensato presentarse como autor de novela negra, por exemplo, ou dicir o meu xénero é a novela negra. Vicente sábeo porque me tivo que aturar moitísimo cando dicía eu non teño moi claro que eu sexa autor de novela negra. A min o que me... non recordo tomar esa decisión, por exemplo. Bueno, de feito non recordo ninguna conversa comigo mesmo. O que pasa que, bueno, está isto de que, como é, señoría, o descoñecemento da lei non exime do seu cumprimento, non? O sexa que non dou nin para atenuante. Eu, cando me planto diante dun traballo, a mí o que me preocupa é o que me rodea, o que non sei, o que descoñezo, o que non entendo. Onte Fernando nos amosaba, por exemplo, unha imaxe dun feto tan pequeno como para que coubese nun bote de la Española que atoparades emparedado nunha casa. Non o entendo, non o podo entender como alguén pode chegar a facer unha cousa así. Esas cousas que doen, que non te deixan dormir pola noite. Eu atopei a escrita como vía de escape ou como vía de diálogo, porque no meu caso a min non me interesa en absoluto, non son un destes escritores que traballan para si mesmos, para dialogar consigo mesmos, para coñecerse a si mesmos. Eu xa me coñezo bastante e bueno, basta unha ollada rápida para darse conta de que hai cousas de min que casi mellor era non coñecer. Eu escribo buscando ese diálogo para entre todos, como dicías ti agora mesmo, entre todos comprender mellor o noso marco, aprender, ver o que nos rodea. Vamos, isto que dicía Lelutier, romper esa dinámica, non, de isto se está convirtiendo nun monólogo
cuando todo el mundo sabe que en realidad debería ser un biólogo. Eu busco eso, busco recuperar ese diálogo para coñecernos e comprendernos un pouco mellor. E logo sodes vos, o editor, o libreiro, o lector, que é o verdadeiro soberano desta historia, o que di que si é novela negra, si me quedou blanca, rosa ou azul escuro, casi negro. Gustábame deixar eso claro de entrada, porque no meu caso si é certo que, como os dicía antes, pois hai unha intencionalidade. Eu recordo que cando empecé a escribir, cando empecé a publicar novelas, a miña intención era de traer ao noso sistema unha serie de formatos, de diálogos tamén, que a mí me daba a sensación de que non no espazo, no sistema literario galego, pois igual ata ese momento non se cultivaba moi ben. Estou pensando, por exemplo, pois no caso falábamos onte dos bestsellers e todo eso. Sempre me chamou moito a atención eso de, ata ese momento, por que non había bestsellers? Como moi ben apuntaba Toño agora, libros que vendesen no noso sistema, que vendesen desa maneira. E recordo que era algo que me chamaba a atención xa desde a época da facultade. Eu preguntaba aos meus profesores e sempre me respondían que era porque no espazo galego non hai lectores para ese tipo de propostas. E eu, como son un tipo moi teimón, moi cismón, empecé a observar ao redor. E recordo que, bueno, non sei se vos acordaredes xa, pero no cambio dos 90 aos 2000, de repente chegou un momento no que todo o mundo aparecía cun mesmo libro debaixo do brazo. Era o momento aquel no que empezaban a chegar as historias de Dan Brown e el Código da Vinci. Eu recordo entrar en bares ás tantas da madrugada en Vigo, en La Iguana, un bar de rock and roll, e atoparme os dous mesmos fulanos que a noite anterior estaban falando de concertos, comentando o último concerto de Los Enemigos nesa sala. De repente estaban falando sobre Leonardo da Vinci, discutindo si Dios era uno, trino, y si el Espíritu Santo se había casado con María Magdalena y de qué marca era la ropa interior de Jesucristo. Aí había algo que estaba cambiando. Recordo tempo despois, tamén a mesma xente empezou a vir debaixo do brazo con La sombra del viento, con os libros de Ruiz Zafón. Pasou o tempo e a mesma xente, máis vosoutras que vosoutros, pero empezastes a vir, foi cando chegou todo aquel momento de L. James e as 50 sombras de Grey e todo eso, e empezastes a vir coas 50 sombras de Grey dentro del bolso. Aí, de feito, mirade si somos potencia, que incluso se produciu un fenómeno curiosísimo. Eu recordo pasar por diante do escaparate da librería Librouro en Vigo e ver que tiña un escaparate, unha parte enorme do escaparate cheo dunhas cousas rarísimas, era unha especie de como de telas, de fundas, non sabía moi ben que carallo era eso. E entrei e lle preguntei a Amparo, a libreira, que carallo era isto que estaban poñendo ali? Isto está moi ben, Pedro, está moi ben. Son uns protectores para cubrir os libros, porque claro, ti xa sabes que se os levas debaixo do brazo, que se os sacas á rúa, que se mollan, que se van no bolso, que se rayan, que se estropean, son para protexelos. E dixenlle, claro, e para que non se saiba que estás lendo 50 sombras de Grey, non? E de sí, eso tamén. Fose a proposta que fose, e digo todo o tempo, El Código da Vinci, La sombra del viento, 50 sombras de Grey, digo os títulos en castelán, porque non había traducción, sino non había propostas en galego. Ata que de repente no ano 2009 cambia por completo. Ainda que xa antes, agora non recordo moi ben se foi no 2005 ou no 2006, pero cando Domingo Villar publica A praia dos afogados no ano 2009, todo cambia por completo. 3 anos antes publicara Ollos d'auga e xa empezara a facerse un run, había un ruido, pero no ano 2009 aparece ese libro debaixo deses brazos do que vos falaba antes. Pero ollo, porque aí o mesmo aparece La playa de los ahogados que A praia dos afogados. E de repente ese libro que antes se vendía de 100 en 100 pasa a venderse de 1000 en 1000 e chega un momento no que falamos de decenas de milleiros de exemplares vendidos en galego. Nese momento, e aí gústame comezar o meu discurso un pouco, nunha postura un pouco máis optimista. Naquele momento non hai intuición, pero
hoxe o meu traballo e sei que se pode facer, eu decátome de que realmente sí hai unha posibilidade para empezar a pensar en bestsellers na literatura galega e en novelas negras que nos congreguen como colectividade e que incluso nos recoñezamos como propias. A miña proposta simplemente é darlle unha volta de porca a esa mesma historia. Si se poden construir historias negras e si se poden fabricar bestsellers en galego, por que non lle damos unha volta máis? E en vez de coller, traer ese formato e escribilo en galego, imos facelo ao revés. Imos coller ese formato que é universal e empregando ese formato, contarlle ao mundo historias que só poidan suceder en Galicia. Así é como nacen libros como, bueno, Os fillos do mar ou logo a Memoria da Choiva. Son libros que, bueno, naquel momento eu dicía o de que xogaban a ser bestsellers polo formato, textos de lectura asequible, rápida, fácil, que logo, pois, co tempo acabaron converténdose en bestsellers de verdad. Pero aí había esa intención. E estou moi de acordo, parecía moi acertado unha cousa que dicía Toño agora. Eu tamén pido aprender algo con cada libro, pero eu son un pouco máis civilino que a ti, Toño, non son de fiar, son de raza falsa. Eu o que fago é xogar a facer caramelos con sabor a bestseller, pero recheos de outra historia moito máis jodida. Eu lembro, por exemplo, cando escribín a Memoria da Choiva, é un libro que se pode ler como se fose un thriller, é a historia dun psicópata, como diría Gila, aquí alguén ha matado a alguén. Imos tentar averiguar quen é, pero debaixo hai outro discurso, hai esa intención de chamar a atención, de denunciar, pues, nese caso, pois, a manipulación da nosa cultura, a apropiación da nosa identidade cultural, pois, nesa ocasión, pois, personificada na figura de Rosalía. Co tempo, pois, bueno, fun afilando un pouco máis a proposta e, bueno, pois igual agora vexo a moitos de vos aí con exemplares dun lume azul nas mans. En realidade, pois, supoño que un lume azul non é máis que afiar un pouco máis esa intención e, bueno, pois, como vos diría eu, un lume azul supoño que a miña resposta como autor a como sobrevivir a experiencia de descubrir un autor onde falábamos del como Pierre Lemaitre, un tipo que é capaz non só de xogar a novela negra, non só de crear suspense, de xogar cos referentes, co magistrado, co forense, co comisario, incluso co escritor, senón, ademais, de renovar o xénero por completo, xogando co libro que hai dentro do libro que estás lendo. Bueno, un tipo que a min me ten a cabeza completamente do revés. Non sei se o coñecedes, senón recoméndovolo encarecidísimamente. É un tipo que renova por completo o diálogo co lector. Para min, algo que é fundamental a hora de facer ese traballo é a documentación. O que pasa que hoxe igual non me atrevo a contar moito, porque habendo tanta autoridade na sala, pois calquera cousa que diga vai quedar moi pequeniña ao lado de... Eu podo contarvos, onte dicía Fernando, non? Cando alguén de vos desde o público preguntaba que lle parecía a recreación que se facía do teu traballo nas novelas, non? E ti dicías o de, bueno, preguntan, investigan, eu podo aquí contarvos unha milonga terrible, pero logo vai chegar Fernando, vai poñer unha diapositiva e se acabou a historia. Eu, de todos modos, o que sí que vos podo contar así un pouco por riba é que, como vos digo, e como apuntaba Toño, o diálogo co lector
a vosa implicación, que nos logremos a vosa implicación co texto, que o fagades voso, que entredes nel, que o recomendedes, que o compartades, para nos é determinante. E non me refiro a unha cuestión de ego, senón de esa función social que ten a novela negra. Eu creo que cando o lector, cando vos dades ese paso adiante e decidides acoller as nosas propostas, en realidade non estades facendo outra cousa que eso que en teoría da literatura se chama o famoso pacto lector, pacto de crédito co lector. Vos, como lectores, non estades facendo outra cousa que dicirnos, de acordo, vou coller o teu texto, que é unha ficción, pero durante un tempo, o que me leve a súa lectura, sexa un día, unha semana, un mes, o tempo que sexa, eu voumo crer, voume comportar como se o que me estás contando fose certo. A cambio, ti contamo ben. Aí onde entra en xogo a verosimilitude. Como dicía, tendo, pois, por exemplo, a Fernando na sala, é moi difícil estar a esa altura. Cando describes a chegada dun policía a escena dun crime, estando Enrique na sala, é moi difícil estar a esa altura. E cando vas describindo todo o avance de investigación, tendo a Toño na sala, pois calquera cousa que diga vai quedar corta, pero no meu caso garantovos que eu me tomo moi en serio o traballo de documentación, que é o primeiro paso para darlle forma a calquera historia que queras contar. Se estás traballando sobre galeóns, pois, por exemplo, cando estás contando a historia do Ouro de Rande, é relativamente fácil, non tens máis que meterlle horas e horas e horas de biblioteca, de arquivo, de chamadas a simancas, bueno, e acabas conseguindo facelo. A veces, logo estaba acordando que hai outras veces que metes a zoca. Con todo isto así moi por riba e xa vou rematando, pero para que vexades que por moi boa intención que lle poñas, eu lembro cando estaba preparando a documentación para Os fillos do mar, que foi a miña primeira novela, unha historia na que se conta aquela famosa chegada do cargamento da frota do ouro no ano 1702. Felipe V mandou traer o maior cargamento de ouro e prata que se trouxo nunca dunha soa vez para financiar a Guerra de Sucesión, e ese cargamento brutal de ouro e prata desapareceu na ría de Vigo entre setembro e outubro de 1702. Chegou un punto no que eu estaba tan obsesionado coa historia que vos podía contar absolutamente calquera cousa sobre aqueles barcos, calquera cousa sobre a navegación do século XVIII. Podía contarvos cantos barcos eran, cantos galeóns, cantos patachíns, cantos os nomes, as mangas, as esloras, se tiñan cañón, se non tiñan, cantos tiñan, se eran de ferro, se eran de bronce, todo. Publicamos a novela e a verdade é que foi unha novela moi afortunada, tivo moita sorte, moi bons comentarios de lectores, pero de repente un día recibo unha chamada. Bueno, podo contar quen foi porque ela xa o sabe, xa o dixo moitas veces. Un día chámame María Canosa, unha moi boa amiga, autora excelente, unha cara moi coñecida, e chama para felicitar. Gustounos moito, limos a novela, pasámoslo moi ben, a casa gustou, pero te queríamos hacer unha pregunta. Ti xa sabes que aquí somos xente de mar, todos eles viven en C, e claro, o meu pai especialmente é algo que chamou a atención, pero claro, igual vos ali nas Rías Baixas pois facedes de outra maneira, non? E eu que xa mo vendo vir empezo a dicir, sí, claro, pero que é o que vos chama a atención? Digo, non, é que nos aquí non yo poñemos, pero claro, igual vos as planeadoras poñedes espello retrovisor. Claro, porque onte Enrique puxo unha das diapositivas, era aquela famosa planeadora monstruosa dos 7 motores, e roubei esa planeadora tamén aparece nos Fillos do Mar. A min parecíame, claro, un monstro como ese que vai a toda castaña polo mar. Dixen, hostia, terá espello retrovisor?
E como xa vedes que son un tipo absolutamente sensato, cabal, cuerdo, con María Canosa, que sabe domar o que non está escrito, ante a acusación de poñerlle un espello retrovisor, porque igual en Vigo facedes así, a mí non se me ocurre outra cousa que dicirlle, por supuesto. A continuación, sabedes que o que fago? Collo o coche e marcho correndo ao porto de Vigo e empezo a ver, esta no. Lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Bueno, ese tipo de documentación son máis ou menos sinxelas, non? Logo, cando te metes en segundo que temas, pois xa é un pouco máis difícil. Oxe, e ademais que saibades que vos tomo a palabra, a partir de ahora non cometerei máis eses erros. Sobre todo, prepárate, Fernando, porque non sabes o que che ven en riba. Pero onte contaba ya Fernando que agora, pois para min, outra das cousas que agradezo moito é coñecervos, porque imaginade, claro, non todos temos un forese a man todos os días. Imaginade a cara do meu médico de cabeceira, non sei se algún de vos por aquí leu A Memoria da Choiva, pero A Memoria da Choiva, como os dicía antes, é un libro que monta unha trama negro-criminal cos poemas de Rosalía de Castro de Follas Novas como leitmotiv, e aí é onde está o famoso eu tuve un cravo cravado no corazón. Eu quería utilizar esa imaxe como figura para unha escena dun crime. Imagina a cara do meu médico, ademais, onte non cho contei todo, Fernando, en realidad enganei, no? Vilmente, pedí un bezo ao meu médico de cabeceira dicindo que me atopaba fatal. Cheguei a consulta, me duele aquí, me duele allá, bueno, pues nada, tómese esto. Bueno, e xa que estamos, mira unha cousa, vostede cree que se lle... Eu podería coller unha persoa, abrirlle o peito en canal, pero mantelo vivo ata o momento de coller un cravo e chantarlle no corazón? Hostia, a cara do médico, imagino vendo a ficha dicindo, pero este tío... A ver, que vamos facer? Logo, bueno, esto no se volverá a repetir, Fernando. Tú me entiendes. A cousa complícase segundo vas avanzando un pouco máis, non? Aí, recordo outra parte do meu traballo no que tiven que informarme sobre... E con isto remato xa. Tiven que informarme sobre, bueno, abusos a menores, violacións, trata de mulleres. Cando un pensa nestas cousas, por exemplo, pois en abusos a menores, non vou ser en absoluto explícito, pero si pensades, se tivesedes que buscar información así agora, a bote pronto, claro, supoño que a todos nos ven á cabeza o asunto da famosa Deep Web. Claro, porque todos escoitamos cousas e aí abaixo hai monstruos. Eu, no seu momento, tamén entrei aí. Non sei se contar isto con un juez en la sala, pero bueno, tamén entrei aí e sí, efectivamente, aí hai monstruos, pero hai de todo. Ao fin e ao cabo, ata onde eu puiden chegar, a Deep Web, a red profunda, a internet profunda, máis que un espacio de transacción comercial sen demasiados intermediarios. Esa escuridade permite intercambiar todo tipo de información. Recordo que ao principio me chamaba moito a atención, por exemplo, todas as pizzerías que había aí abaixo, todos eses cambios, seguro que vos sabedes, non, de que falo, xente intercambiando cheese pizzas, as pizzas de queixo en inglés. Chamaba moito a atención, ata que por desgracia descubrín que en realidade a cheese pizza era unha especie de acrónimo, de anagrama, baixo o que se ocultaban as caixas de child porn, a pornografía infantil. Pero non é iso o único que hai. Na Deep Web tamén hai xente que, pola razón que sexa, prefire pois intercambiarse arquivos de traballo, e non estou sendo irónico, documentación persoal, pola razón que sexa, pois en vez de facelo na Clear Web, a rede na que todos
se algún de vos agora está actualizando o seu perfil de Twitter, está o facendo a través da Clearweb, da red que todos coñecemos. Pois pola razón que sexa, pois hai xente que prefire facelo pois nos primeiros subestratos da red profunda. Pero curiosamente, as imaxes máis devastadoras, máis terribles, máis violentas que vin na miña vida, fora desa realidade que tamén describistes vos, e son imaxes que ademais, claro, no voso caso é o voso traballo, no meu tamén, pero desde esa distancia, desde esa intención de meter en converterlo en ficción, imaxes, bueno, xa vos imaginades todos que tipo de imaxes, non as vin na Deep Web. E vou rematar con isto. As imaxes máis salvaxes, máis perturbadoras que vin no meu traballo de documentación como novelista estaban arriba, na web que manexamos todos. E partindo de Google, non vou dicir cal é o enlace, pero douvos a miña palabra de honor de que están a 3 clics de distancia, introducindo unha serie de palabras e seguindo unha serie de pestañas un pouco escondidas, pero que están aí, escondidas á vista de todo o mundo. Bastan 3 clics para ver como un home lle destroza a cara a golpes a outra persoa. Algo do que falaba en Un lume azul era precisamente iso, chamar a atención sobre o perigo da confianza. Isto dicía Otoño tamén. Se algo boten a novela negra é que nos fala como ningún outro xénero da realidade que nos rodea en toda a súa verdade, en toda a súa fermosura, pero tamén en toda a súa brutalidade. Ás veces, incluso como lectores de novela negra, empregamos a novela como velo, como bálsamo para protexernos, pensar que o malo que nos poida pasar xa lles está pasando aos personaxes. As historias terribles que podan suceder van suceder noutro espazo e noutro tempo, pero ollo, porque do mesmo xeito que vos conto que esas imaxes terribles están aí ao alcance dos vosos teléfonos móviles sen ter que instalar ningún outro programa nin historias, o maltratador, o tipo que agora mesmo está matando a súa muller pode estar no piso do lado, que o perigo pode estar no portal, que o mellor non me coñecedes de nada. Cando contamos, e isto me parecía fantástico tamén como dicía Toño, cando dicimos, cando escribimos, cando contamos, é por algo. Non me entreteño máis. Moitísimas gracias. ¿Cómo hacemos?